Segundo denunciaron dende o sindicato, a nova licitación do Servizo de Axuda no Fogar realizouse sen publicidade algunha, vulnerando así claramente os dereitos que deben rexer todo concurso público. Unha circunstancia que evidencia, segundo eles, unha total falla de transparencia. Nin foi publicado na plataforma de contratos públicos de Galicia, nin tampouco na sede electrónica do Concello, o que dificultaba o acceso aos pregos de condicións das posibles empresas aspirantes e xeraba serias dúbidas sobre a legalidade do proceso. Este feito levou a Comisións Obreiras a presentar un recurso ante o Tribunal Administrativo de Contratación Pública, que agora ven de darlle a razón. Pola contra, no Concello causou sorpresa esta denuncia, negando que houbera falla de transparencia no proceso, tal e como denuncia o sindicato. Teño que dicir rotundamente que eso non é certo, que dicir que cumplimos todas as premisas legais e xurídicas e de transparencia neste proceso. A verdade é que moi desafortunadas esas declaracións porque poñen en xuicio de valor a profesionalidade dos técnicos municipais, porque este non é un tema político, é un tema técnico, é unha licitación dun servicio moi sensible, un servicio non só pola cantidad de diñeiro que está en xogo, que estamos falando de máis de 6 millóns de euros, un servicio pois, cunha cuantía importante, un dos máis importantes para este Concello, sino tamén un servicio que estamos falando de un servicio a persoas, non? E sobre todo persoas maiores, non? Para o goberno boirense este servizo é vital, de aí a aposta realizada nel, investindo máis do dobre do presuposto que se destinaba a este fin en mandatos anteriores. Cando nós entramos no goberno se estaban invertindo na Servicio de Axuda no Fogar 700.000 euros. Na actualidade aumentamos a 1.600.000. Aumentamos máis da mitade no noso presuposto o Servicio de Axuda no Fogar. É unha aposta por este servicio. De feito, estamos pagando máis que a Xunta de Galicia e o propio Estado, cando non é unha competencia directa deste Concello, non é unha competencia da Xunta de Galicia. Aínda así, a suspensión cautelar da contratación non afecta o prazo de presentación de ofertas, que seguirá aberto ata o vindeiro 26 deste mes de decembro, para aquelas empresas interesadas en facerse co servizo.